Isto é Laretas na cociña, un espazo de conversa alrededor da gastronomía. Podería terse chamado Confidencias de aperitivo ou Coloquios dos fogóns, o título ao final é o de menos. En cada episodio teremos a unha persoa que nos falará da súa visión da gastronomía e a cociña. Edu Lavandeira é un realizador audiovisual que comezou a súa afición polo pan hai 10 anos. Hoxe, cos seus libros e a súa comunidade de redes sociais, o Pelouro, é un dos panadeiros de referencia. Que tal, Edu? Como estás? Moi ben. Bueno, pois, benvido. Primeiro, unha primeira pregunta como para situar. Cando comezou a túa relación co pan, co forno, cas masas, como empezou todo isto? A ver, empezou sen que eu o supera que estaba empezando, porque os meus avós, que son de Melide, eran de Melide, terra de panadeiros, unha das terras de maior tradición panadeira de Galicia, eran panadeiros, e eu, agora co tempo, despois de moitos anos, recordaba, tiña así a lembranza de ter o forno de leña ali cerca da casa, pegadiño a casa de Melide, ali na Rúa do Pozo Pequeno, que se chama. Entonces eso estaba aí, pero digamos que non se manifestou na miña cabeza ata que anos despois, se tivera que poñer unha data, serían 2015 máis ou menos, que foi cando abrín o Instagram. Nesas datas máis ou menos, anos antes xa me interesaba pola gastronomía, pero nesas datas a miña nai xa leva moitos anos facendo pan na casa coa típica panificadora do Lidl, bueno, do Lidl ou do supermercado de fora. Entonces, na miña casa sempre había tradición de facer pan, pero deste estilo. Entonces, nese momento máis ou menos, 2015, que eu abro a conta, abroa por unha razón, da que falaremos despois, supoño, pero hasta aí, digamos que non había esas ganas de meterme no mundo do pan desa maneira, aínda que sí que no mundo da gastronomía me gustaba moito cociñar e demais. E claro, esa actividade en redes xurdiu un pouco eso, casualmente. Como foi medrando? Como se foi convertindo no que hoxe é o Pelouro? Naceu simplemente por unha razón moi sinxela, que era que eu, como me estaba aficionando e obsesionando co pan, tiña tantas fotos no carrete do móvil que cando quería presumir dos pans que facía a xente que me coñecía, que é algo sempre que mola, cando ti fas pan, o que che gusta é presumir, decirlle a alguén, mira, estou fixendo na casa. Entonces volvíame tolo buscando as fotos entre as outras moitas fotos que temos no móvil, porque sempre temos moito material no móvil que nunca trasladamos a ningún lado, sempre queda aí, e ao final tardas en encontrar, e dixen, bueno, vou subir daquela a Instagram, non era o que hoxe en día, eran fotos bonitas, fotos cookies. Entonces eu decidín empezar a subir as fotos que tiña ao Instagram, e así empezou. Puxen yo Pelouro porque o meu pai sempre me chamaba Pelouro, Pelouriño de pequeno, como apodo, cousa que meu pai, que era maior xa daquela, faleceu hai uns anos, nunca entendía, o sea, nunca chegou a entender, digamos, o concepto de Instagram, e nin que hoxe en día pois non ten en conta a repercusión, entre comillas, que ten o apodo ese cariñoso que tiña respecto a min. Sí, claro. Un pouco eso, empezou como un repositorio, bueno, unha forma de arquivar todas esas fotos. O tema vídeo empezou algo máis tarde, entendo, non? Claro, o tema vídeo empeza ao final, ao principio era un hobby, aínda segue sendo hobby, a miña profesión é outra, pero bueno, xa ten máis que unha característica maior de hobby, senón que xa lle dedico prácticamente moito tempo. Entonces, nun momento dado, a plataforma vai cambiando, vai pasando o vídeo, e eu descubro que o vídeo, que o meu, a miña profesión, de repente decátome de que a vista, o pan e as masas e todo o que ten que ver coa panificación e coa fermentación ten un aspecto visual brutal. Eu, cando estaba facendo un pan, estaba facendo unha masa, eu teño unha maneira de ver as cousas que é como se tivera unha cámara diante de min. Entonces, dicía, ostras, isto que plástico é, formar un pan, velo fermentar, ver como abre no forno, todo eso era visto a través dunha cámara, era brutalmente bonito. Entonces, xusto como Instagram empeza, digamos, a transformarse en unha plataforma de vídeo, eu digo, ostras, pero realmente o pan a través dunha cámara é moi bonito de ver. Entonces, empezo a subir vídeos moi ingenuos, moi humildes, que eran vídeos de como abre o pan no forno, que é unha das partes máis bonitas. Claro. Entonces, esses vídeos xa empezan a moverse, xa empezan daquela era unha cousa moi pequena, pero xa tiñan moitas reproduccións, porque ver un pan crecer no forno concentrado en 10 segundos, o que son 15 minutos, 15 primeiros minutos é cando o pan crece de maior maneira, non? Entonces, eses 15 minutos encapsulados en 10 segundos é algo espectacular. Empecé por aí, logo facer algunha masa, algún formado, cousas moi sinxelas sin editar, cousas así a pelo. E a partir de aí vai evolucionando. Bueno, en xeral o teu traballas como realizador audiovisual, que eraches, por exemplo, programas para Galega, Maestros del Pan para Canal Cocina. Segues vinculado a esa parte da profesión ou telo un pelín máis aparcado? Agora mesmo está máis aparcado porque, como estou metido no mundo editorial de facer libros, sí que está parado, o sea, está parado na parte máis de maior envergadura, é dicir, de proxectos máis grandes como Maestros del Pan, como programas de televisión de Galicia. Sí que ao final estou facendo proxectos pequenos, audiovisuais tamén, de outro carácter, é dicir, publicitarios, colaborativos, etc. Pero sí que esa parte máis de dimensión máis grande para plataformas, para televisión, sí que está un poquinho máis de lado.
Por exemplo, se alguén que non ten case nin idea de amasado, como podo ser eu, por exemplo, que lle recomendarías, así como primeiras directrices, unha vez que se quere lanzar a tema de pan? Hai unha frase moi famosa que non é miña, que é de Iván Llarza, que é un divulgador de pan, digamos, unha das referencias en España, ou a maior referencia que fixo que eu me metera no mundo pan, e que moita xente se aficionase ao pan, que é o reposo a masa. É dicir, nós obsesionámonos na casa con que temos que amasar, recordamos as nosas aboas, as nosas nais amasando grandes horas, moitas horas, moito tempo, tal, esforzándose coa masa, e en realidade as masas teñen unha capacidade de amasarse solas, por así dicilo. É dicir, nos na casa mezclamos os ingredientes, fariña, auga, sal, podemos mezclar coas mans, estrujar, etc., etc., e deixamos que a masa repouse e, ao cabo de 10 minutos, esa masa xa está un poquinho amasada. E se repetimos ese proceso durante 3, 4 ou 5 veces máis, esa masa estará amasada sen ter que esforzarse. Entonces, eso sería a primeira dos consellos para alguén que non ten ni idea. Non te esforces, non amases, non manches a mesa, deixa que o tempo faga o que ten que facer. E que foi quizás o máis difícil, o máis reto que te atopaches ti neste proceso de comezar a panificar máis? Refiriste a hora de facer elaboracións na casa? Sí. Cal é a elaboración máis difícil? Sí, o que máis che costou a ti, a masa madre ou algo así? Sí, sen dúda o panetone. O panetone, facer un panetone na casa, claro, é algo que non cabe na casa. Se queres facer un panetone como se fai un panetone de verdade, facer un panetone na casa é algo que queres maltratarte a ti mesmo, porque porque realmente é unha elaboración que xa a nivel profesional é moi demandante de tempo, de atención, de recursos, de instalacións, e se falamos da casa, pois multiplicado por 1000, porque na casa non temos a capacidade que se teñen nas panaderías profesionais. Entonces eu, que xa teño moitos cachivaches que me axudan en este proceso, houbo un ano, hai 3 ou 4 anos, un Nadal de hai 3 ou 4 anos, que me puxen a facer panetones e dixen, isto non o fago máis na miña vida. Porque é moi difícil, sí, moi difícil. E a nivel tamén redes, que tal a comunidade de seguidores? Interactúas moito con eles? Ou son en xeral de aquí de Galicia ou tamén tes de outros? Hai moita parroquia de Galicia, evidentemente, porque ao final eu amoso que son galego, demostro que son galego, falo de produtos galegos, estou moi orgulloso do que somos, do que temos, do que transmitimos, ainda que fale moito dos italianos e das pizzas e das súas bondades, que tamén é certo que as teñen, evidentemente o galego conta moito. Entonces teño moita parroquia galega, pero teño moita parroquia en España, evidentemente a maior parte está en España, a maior porcentaxe de todas as redes sociais está en España, pero hai moita parroquia tamén, moita xente de Latinoamérica, que eso nos pasa a toda a xente que estamos nas redes sociais, toda a xente española ou de habla hispana, evidentemente teñe moita xente que veñen de México especialmente, de Argentina, de Colombia, de Ecuador, de Chile. En Chile hai moita comunidade que lle gusta o pan porque hai moito consumo de pan. Entonces, bueno, toda Latinoamérica é moi presente. E fixeches aí, bueno, así hai pouco, algún contido en galego en redes, que tal recepción tuvo? Moi ben, a verdade é que teña que facer máis, realmente non sei por que non fago máis, porque debería facer máis, quizá porque non son galego falante, aínda que evidentemente falo galego de maneira moi habitual, pero quizás hai un chip aí que me fai comunicar en castelán e que tamén foi como empecé. Entonces agora transformar o galego sería raro, aínda que fixen hai pouco un vídeo de Filloas, creo que foi, e que foi espectacularmente ben recibido polos que son galegofalantes e polos que non, incluída esta xente que falamos de Latinoamérica, que lle encantou escoitar o galego, moitos deles sin saber o idioma que era, relacionando con portugués e demais, e gustou moito, entonces teño que retomalo, sí. Que guai. Por exemplo, ca publicación que foi hai 3 anos de Planeta Pan, como foi esa experiencia? Que elementos viches porque ao final eso foches a 40 países ou así? Bueno, non fun, o sea, a moitos fun imaginariamente os outros tantos. A nivel producto, claro. Que elementos en común, por exemplo, hai nun pan entre Galicia, China, o sea, que viches en xeral nesa investigación? Pois mira, o que hai en común é o amor polo pan. E despois, eso o primeiro, e despois tamén que o pan pode ser de moi diversas maneiras e con diversos cereais. É dicir, nós temos o concepto de pan dunha maneira, pois pode ser unha barra, pode ser, no noso caso, un pan de cea, unha hogaza, o que sexa, unha bola en Galicia, un pan de moño, o que sexa, pero o pan ten múltiples maneiras, múltiples formas, pode ser de diferentes cereais, pode ser plano, pode ser abombado, pode facerse ao vapor, pode facerse en horno de leña, pode facerse a plancha, pode facerse nunha sartén, pode facerse nunha barbacoa, é dicir, é multiforme, é multicereal.
cereal, pode ter unha orixe moi diversa, porque para min, isto non para todo o mundo, pero si para min, pan, se nos vamos á definición, creo que pode ser algo tipo un alimento feito con fariña e auga, pero que esa fariña non se especifica, pode ser de trigo, pode ser de centeo, pode ser de arroz, pode ser de calquer cereal, incluso pseudo cereal, trigo sarraceno, que non é un cereal, pois tamén se pode facer pan. Polo tanto, para min, o pan é multiforme, é moi diverso, e nese planeta que somos, que se nos ceñimos o que é o pan, pois encontramos que o pan pode ser de diversas maneiras e un pouco que se refleja nese libro. E como foi o proceso de investigación en xeral? Foi a que referencias fuches? Pois mira, eu viaxei a moitos países, entonces moitas das referencias eran directas, de coñecer os pans de maneira personal, de falar con xente da rúa, porque moitos dos pans son tamén pans street food, por así dicilo, pans da rúa. E, por outro lado, falando e interactuando a través das redes sociais, que foi algo que me axudou moito, conectando, interactuando con xente de outros países. De feito, no libro hai unha foto de cada un dos pans real, do contexto real dese país. Eu, como non puiden viaxar a todos eses países, ojalá, pero entonces o libro costaría, claro, moito máis facelo e compralo. Entonces, pedín a través de Instagram a xente que non coñecía de nada poñendo un hashtag en Instagram, imagínate, pois o Wokwoi de China. Entonces poñía ese hashtag e levábame a publicacións de xente que publicara ese pan. Entón, eu escribíalles algo moi surrealista, porque recibía xente que non sei nin quen é, e imagínate, na China, que ten 6.000 millóns de personas ali vivindo, eu escribíalle unha mensaxe, hola, mira, son un escritor, ou un que sexa, tal, español, que, digo, non escritor, porque non sou, pero un creador de contigo que iras chamar, que estou facendo un libro, tal, podesme mandar unha foto deste pan, por favor, para publicar no meu libro, tal. Entón, moita xente non tiven resposta, pero outra moita xente me contestou, entón conseguín fotos reais dos espacios reais, de maneira que ti abres o libro e estás viaxando visualmente a un país, porque tes esa foto de maneira real, e logo na receita pois te ensino a facelo. E hai algún pan, tanto, bueno, deso, ou tamén un pan que se chamas da tua infancia, que garde algún, que teña lugar especial na tua memoria, por exemplo? Sí, a bola ou torta que lle chamaban en Melide, típica de Melide, que é un pan que se atopa especialmente na zona norte de Galicia, de Santiago para arriba, e un pan que baixiño, por así dicilo, non ten un gran volumen, sino que máis ben baixo, que é o primeiro que vai ao forno, sempre, nos fornos de leña era o primeiro que se metía, porque atemperaba o forno e metíalle humidade ao forno, de maneira que a partir de aí apaciguaba un pouco a temperatura, e a partir de aí podías meter as pezas máis grandes que necesitaban unha cocción máis larga. Este é un pan que se mete ao forno e que está igual 20 minutos, 25 minutos. Entonces este pan é típico de Melide, que se coce moi pouco, non ten prácticamente codia, entonces ten un miolo super tenro e moi húmido. É un pan que para min é unha referencia que teño na cabeza e que me recorda eso que che dicía ao principio dese pasado que non coñecía, pero que en realidad estaba aí, que era o pan de Melide. E, por exemplo, a nivel do pan galego, que ten moita zona, que é o que fai especial con respecto a outros pans, por exemplo? Pois claramente a cantidade de auga que leva respecto á fariña, é dicir, o que se chama en panadería a hidratación. Os pans galegos teñen unha hidratación moi alta, é dicir, en algúns casos pode chegar ao 100%. De un kilo de fariña, meteslle un kilo de auga. Eso é no caso máis extremo, pero no caso menos extremo, máis cotidiano, pode ser un kilo de fariña, 800 gramos de auga, 850. Eso que fai que o miolo, que o interior sexa moi jugoso, moi esponxoso, moi suave, moi delicado, e que fai que organolépticamente na boca pois teña unha masticación, unha suavidade, e que teña unhas características que o fan moi diferente ao resto dos pans do país, porque en España esas hidratacións, excepto casos moi concretos, de elaboracións moi concretas, non teñen esa hidratación. Entonces, o pan galego é diferente concretamente por esa razón. É algunha variedade ou que este un pelín máis agochada, infravalorada, ou que incluso este en risco de desaparición dentro do que conhecemos como pan galego? Afortunadamente, en Galicia non hai ningunha que este en perigo de extinción, como si están en moitas partes de España, elaboracións que xa non teñen quen as estea facendo. En Galicia fomos capaces de defender dunha maneira, pois, por múltiples razóns, que fun investigando un pouco no meu libro. Entonces, pode que non haxa ningunha en perigo de extinción agora mesmo, pero sí que nun futuro un pouco máis lonxano, o que ocorre noutras zonas de España que xa se están desaparecendo, pode que pase, porque exixen moito para a elaboración. Estou pensando, por exemplo, no cornecho de Santiago, que é unha elaboración que pouco se ve, que fan poucos sitios, concretamente eu creo que só fai Pan da Moa, por esta cuestión tamén un pouco nostálxica, que é unha elaboración que exixe tanta artesanía, porque o cornecho é unha elaboración que se fai cunha masa moi dura, que se enrolla,
que se enrosca, que fai como uns cornos, por eso se chama cornecho. Entonces, esa elaboración require tanta man de obra, tanta artesanía, que non hai unha máquina que a faga, que como non se faga de maneira manual e non haxa alguén que a defende, pois vai desaparecer. Polo resto, o pan tradicional galego, ben sexa o pan de cea, o pan de neda, ou os pans do Porriño, hai tanta querencia, hai tanto interese porque eso siga manténdose que todavía, afortunadamente, hai xente que o mantén, que o defende e que o divulga. Fixes tamén unha exploración parecida coa pizza, con Planeta Pizza. Bueno, é innegable a tradición italiana, pero que hai un pouco máis alá da pizza en Italia? Por exemplo, fora de Italia, que tal, como é? A ver, hoxe en día hai moita tradición e moita moda de pizza en todo o mundo. O que pasa é que os italianos, como moitas outras cousas, foron quen de atribuirse o mérito da pizza, que sí que a pizza napolitana, falamos, é dicir, a redonda, grande, con borde, esa pizza napolitana, esa pizza sí que popularizouse, fixose famosa polos napolitanos, por Italia, pero en realidade a pizza non é máis que un pan plano o que se lle poñen cousas en riba. Desta maneira, daquela, podemos falar de que a pizza existe desde aí miles de anos, porque os primeiros pans foron planos e poñanse co paso do tempo cousas en riba e se comían. Entonces, o mundo da pizza é moi diverso tamén, agora mesmo coñecémola dunha maneira, popularizouse desta maneira, pero se nos remontamos na historia, pois haberá outros tipos de pizza, outros formatos de pizza. Hoxe en día, fora de Italia, hai moitas pizzerías, pero que todas, miles de pizzerías, pero que todas emanan desa tradición napolitana. Que pasa? Que a pizza tamén pode ser de diferentes maneiras e non só existe a pizza napolitana, aínda que é a máis famosa. Existe a pizza romana, que é diferente, aínda que é redonda tamén ten a corteza crocante, non é blanda, como a pizza napolitana. Existe tamén a bandexa romana, a utella romana, que lle chaman, que é unha pizza en bandexa, simplemente. Se nos vamos a Estados Unidos, por influencia dos emigrantes italianos, está a pizza New York Style, moi popular en Estados Unidos, que ten influencia italiana, dos inmigrantes napolitanos. Existe a pizza Detroit Style tamén, que tamén ten influencia de Italia. En fin, todo parte de Italia, pero porque os italianos, polo que falamos, foron quen de facerse fortes neste aspecto, pero sí que este tipo de masas veñen de atrás. Por exemplo, fixetes un par de veces, creo, o reto este de 30 pizzas, 30 días. Que supón a nivel ideas, a nivel económico, incluso a nivel tempo, que supón ese tipo de retos? Pois supón un esforzo moi grande en canto a ter que comer moitas pizzas, eso primeiro, porque realmente as tes que comer, moitas as podes conxelar, podelas repartir, pero realmente fixen 30 elaboracións distintas, non en 30 días, e aí sí que hai un pequeno truco, evidentemente, porque había veces que facía 3 ou 4 pizzas no día, é dicir, aproveitaba que encendía o forno, se facía pizzas redondas para facer varias pizzas e logo editar o vídeo e deixalo para máis adiante. Entonces, o que ten é unha parte de creatividade potente, que é o que a mí me gusta, ao final eu son creativo audiovisual, entonces eso supón un desafío, porque non me gustaba facer, é moi fácil facer 30 pizzas distintas, como teño no libro, con 30 ingredientes distintos. Eso, entre comillas, é máis fácil. Neste caso, máis difícil é facer, claro, diferentes elaboracións. En bandexa, máis crujientes, cerradas, abertas, é dicir, fritas, non fritas. Entonces eso, pois, supuxo un reto grande que gustou moita xente, o cal, pois, nese aspecto mereceu a pena, e que teño que intentar ver se podo facer a terceira temporada, que seguro que lle gusta moito a xente. E, por exemplo, tanto no mundo pizza como no mundo pan, hai moito purista tamén en comentarios, un pouco hater deste nivel. O sea, topaxeste moito... Sí, hai moito hater en general en todas as redes sociais con calquera cousa. O sea, ti podes poñer e falar dun sofá e haberá xente que sea hater de que estás falando do color do sofá ou do tejido e tal. En general hai moito hater no mundo, que é algo que, desgraciadamente, non sei, a sociedade na que estamos vivindo hoxe en día. Respecto á pizza, eu creo que no mundo das redes sociais hai moito hater, pero tamén hai moito sentido de humor. É dicir, hai moita xente que xa pon comentarios solo para provocar, para que lle entres o trapo, para que lle fagas un pouco de caso, etc. Entonces, sí que hai moito purismo, hai máis purismo no mundo da pizza napolitana, porque é a máis tradicional, digamos, un dos movimentos está considerado como patrimonio inmaterial, que é o movimento do esquiafo, que é como se estira pola UNESCO. Entonces, digamos que aí sí que hai un aspecto canónico no cal, se te metes, podes sair trasquilado, se non o fas como debe, pero tamén hai que ter en conta que ao final,
sí que ti, como divulgador, sobre todo cando tes moitos seguidores, tes que ter respeto e conciencia e consciencia do que dis, do que divulgas e do que falas, é dicir, tes que saber do que estás falando, de alguma maneira, para non, porque estás falando ya unha comunidade moi grande, entonces para non cometer errores e non denigrar ou non ir en contra do que se fala, pero ao mesmo tempo tamén hai que ter en conta que moitas veces, no meu caso, pois falase con sentido de humor, falase ás veces para provocar, a mí me gusta moito provocar, gustame moito tamén generar un pouco, bueno, ao final as redes sociais están para generar engagement, para generar movimento, entonces moitas veces tamén vai nese camiño, ¿no? O que se publica, os vídeos que se fan. Bueno, nos pasamos un pouco a sección así un pouco máis de xogo, bueno, hai unha pregunta que de un pouco homenaxe ao podcast de La Ruína. Non sei se tes algunha ruína gastronómica ou panadeira que... Sí, que me pasara. Sí, que che pasara. Hai moitas, porque cando fas pan na casa poden che pasar desde que te queimas, que se che queima o pan e de repente abres o forno e sae unha fumareda que pouco máis se teñen que chamar os bombeiros, pasarse horas amasando, como dicía ao principio, para non chegar a ningures, ou incluso ter que facer un pan ás 3 da mañá, porque ao principio, cando ti non controlas deste mundo, dices, ostra, manda 4 horas a receita, se empecé ás 12, teño que meter o pan ás 4 da mañá, porque non sabes que existe a neveira para guardar o pan na neveira e facelo o día seguinte. Entonces, esas son algúns dos desastres, pero desastre físico que me pasou hai moi pouco, teño un novo forno, este novo forno quéntase, pódese cerrar cunha portiña para que se quente antes, un forno de gas que ten lume, entonces eu teño unha terraza que se ve nos meus vídeos que ten céspede, pero céspede artificial, non é céspede de verdade. Entonces eu collín, cando xa o forno estaba quente, saquei a porta e non se me ocurriu outra cousa que apoialo así tal cual, é unha porta pois deste tamaño, e apoialo así tal cual, pum, contra o céspede artificial. Entonces eu estou grabando, ademais, a miña voz dicindo, bueno, xa está o forno quente e tal. De repente, cando vou coller a porta, está absolutamente pegada o céspede artificial e arranqueina, pouco máis arranco ese cacho de céspede e claro, quedou a marca, o perfil perfectamente marcado da porta no céspede artificial, montouse un petate increíble, tiven que con un secador intentar ablandar o plástico, porque claro, quedouse todo o plástico pegado ao metal, tiven que ablandalo con plástico, raspalo cunha rasqueta e despois tiven que facerlle un apaño como se fora, como se tivera que ir a Turquía, o meu céspede artificial quedou raspado, entonces tiven que recortalo e poñerlle un cachiño de céspede artificial novo. Eso pasa porque eu, curiosamente, eso é interesante, manualmente son bastante inútil, pero, sin embargo, o pan, que é todo manualidade, dáseme moi ben. Eso quere dicir que todos temos un talento oculto que non sabemos e que simplemente hai que buscar. Igual é o pan, non? Efectivamente. E, bueno, ahora un pouco un xogo. Imagínate como a pizza margarita máis top, feita en Nápoles, cos ingredientes máis canónicos. Vou che dicindo pizzas e tú disme si mellor ou peor. Vou empezar con as un pouco máis blasfemas. Si mellor ou peor? Sí, mellor ou peor, vale. Sí. Unha hawaiana con piña. A margarita, claro, hawaiana lonxe. Unha de estilo Chicago, deep dish. Lonxe, máis lonxe todavía. Máis lonxe todavía. Sí. Detroit. Detroit está ben, pero seguiría quedándome coa margarita. Detroit é unha masa que ben feita, é moi gocha, pero é unha pizza moi rica. Bueno, claro, a de deep dish sí que a teño probado, pero a de Detroit como é? A de Detroit é como unha especie de focaccia, por entendernos, é máis gordiña, e o que ten que caracteriza é que ten unha corona de queixo gratinado ao redor. Un rollo moi americano, moi gocho, entonces eso gratínase, entonces claro, fai que se tillas un mordisco, ten unha parte crujiente do queixo gratinado, que é unha cousa que é moi golosa, moi rica, e logo ten o interior moi jugoso. E, bueno, logo tamén este estilo americano, unha pepperoni. A de pepperoni está rica, a mí é unha pizza que me gusta moito, que pasa que o pepperoni ten que estar rico. Prefiro un chorizo galego, xa está, porque o pepperoni se non atopa rico é mellor tomar chorizo galego. Bueno, outra clásica, 4 ou máis queixos que lle queres poñer? Aí métome nese mundo, pero sígome quedando coa margarita porque é moi contrastada. É dicir, a de 4 queixos ou máis queixos... E ao final é... Claro, ao final é... Ostra, pode che aburrir. Logo unha calzone. O calzone tamén está moi ben, pero quedaríame con margarita tamén. Bueno, unha que fixeches así, estilo galego, grelos e roxóns.
Grelos e roxóns está riquísima. Os roxóns, os chicharróns quedanlle a pizza de maneira brutal, pero como non ten... Podría ter tomate, pero quédome coa margarita. E unha teglia romana que antes a comentabas? Nada, margarita. Margarita, eu son moi de napolitana. E marinara? Marinara, aí sí que estamos en outro tema, porque a marinara é unha pizza que só leva tomate, allo e orégano e aceite de oliva. Sí. É algo que é super perfumado, e ten moito aroma e ten un sabor moi intenso. Entonces, a min é unha cousa que me encanta, que me flipa, porque o tomate me gusta moito e que non está moi considerada e a xente realmente non o valora o que debe. Quédome coa margarita igual porque ten queixo, porque son moi fan do queixo. Pero a marinara estaría prácticamente a altura. No nivel, o sea, quizás das que... Das que dixeches, a marinara por enriba de todas, sí, sí. Vale. Vale, pois xa estaríamos, espero que o pasaras ben. Encantado, entón. Un placer, que vaya moi ben.